Xa están na casa os superviventes do naufraxio do Arcos Georgia. O avión fretado polo Ministerio de Defensa aterraba onte a mediodía no aeródromo militar de Lavacolla. Ali os 14 tripulantes que conseguiron ser rescatados con vida foron recibidos polo delegado do Goberno en Galicia e a subdelegada na Coruña, así como o presidente da Xunta e o conselleiro do Mar. Tamén se desplazou a darlle a benvida ao alcalde de Ribeira, de onde son 3 dos superviventes. Nada máis tomar terra, 2 deles tiveron que ser evacuados ao hospital clínico para valorar o seu estado. O capitán José Saborido por unha suba de tensión, mentres que o primeiro oficial, José Ramón Hombre, ten unha vértebra afectada. Dous dos nosos veciños tiveron que pasar tamén polo Hospital Clínico de Santiago debido a causas leves. Nun caso era un tema dunha tensión que non eran capaces de controlar, e noutro un problema cunhas vértebras, pero máis alá diso, sabendo que son cuestións leves, por fin podemos dicir que xa están na casa. Trátase de lesións que non revisten gravidade. Máis difíciles de superar serán as secuelas psicolóxicas tras pasar por esta experiencia tan traumática, na que faleceron 9 compañeiros e outros 4, 2 deles veciños de Ribeira de Noia, permanecen desaparecidos. Psicolóxicamente tamén os vin tocados, no sentido de que estaban aínda nesa situación de shock, onde un pouco como se estiveran aturdidos. É evidente que esa situación que viviron é de auténtico terror, de auténtico pánico, cuns ventos moi fortes e unhas ondas xigantes, tiveron que estar máis de 20 horas en balsas ante as inclemencias dun temporal terrible e, por tanto, iso fai mella, non? Mentres tanto, nas Malvinas retomouse o operativo de busca para dar cos desaparecidos. Dende o Concello de Ribeira piden que se manteña a pesar do mal tempo, para dar descanso ás familias que aínda non puideron recuperar os seus seres queridos. Como alcalde, foi un día un pouco triste, porque sabemos que nese avión faltaba un dos nosos veciños. O querido Pichón, sabemos que está nunha situación de desaparición, e, por tanto, como administración, seguimos demandando que nas Malvinas se siga rastrexando, que sigan poñendo medios para poder dar con él, non? Sabemos que neste momento hai un avión e máis un buque rastreando a zona e, por tanto, esperemos que nos próximos días podamos ter máis noticias, sabendo da dificultade do operativo, polo menos saber que se estivo e que se está facendo todo o posible para dar con él.